Os Axóuxeres. Pon a orella. Atentos todos. Poñed a orella e escoitade ben. O son é ben agudo. Será un violín. Tes razón, é moi agudo, pero non é un violín. Podes dar unha pista? Vale. Madruga moito e pódenos espertar. Daquela é un espertador. Pode espertarnos, pero non é un espertador. Penso que xa o sei. É un galo. Moi ben, é un galo cantando. A ver se te despistas un día e acertas, Roy. Xa sabía. Galo. Imos con outro son. Xa o sei. É un coche que vai moi rápido e frea de repente. Non, non é unha máquina. Parece unha persoa rindo. Non, é un animal que corre moito. Xa o sei. Unha gaivota. É un animal que corre, pero non voa. E ademais pódese montar nel. Xa está. É un cabalo. Moi ben, é un cabalo rinchando. Cabalo. A punto. Imos xogar a unir os puntos. Poñémolo o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e o 10. Pois veña logo. Empezamos dendo 1 ata o 2. Imos aló. Ben feito. Agora do 2 ao 3. Moi ben. Do 3 ao 4. Perfecto. Agora do 4 ao... Ei, que vas mal, borraíso. Agora sí, a modiño. Do 5 ao 6. Así. Do 6 ao 7. Do 7 ao 8. Moi ben. Do 8 ao 9. Ben feito. Do 9 ao 10. Xa estamos rematando. Do 10, imos outra vez ata o 1. Moi ben. É un garfo, dos que se usan para comer co resto dos cubertos. Garfo. Os Axóuxeres. Corta e debuxa. Hoxe imos xogar con elementos que podedes atopar facilmente paseando polo campo. Non tedes máis que recoller ervas e follas de cores e formas diferentes, pétalos de distintas flores e ramiñas e plantas de todo tipo. Unhas longas e delgadas, outras redondas, unhas grandes e outras pequenas. E con todos estes anaquiños de plantas xa podemos empezar. O primeiro que imos facer é poñer un feixiño de follas co que faremos un arbusto. Dúas follas alongadas fan a cola. Dúas erviñas de cor parda as patas. Un carabullo e unhas folliñas fan a pola dunha árbore. E tamén, cunhas folliñas longas, completaremos a cola. Con media folla encarnada, temos o peteiro. A folla máis grande é o corpo. E outra máis pequena e redonda a cabeza.
Logo, con 2 pétalos brancos e 2 anaquiños de erva escura, debuxamos os ollos. E para rematar, cunha folla grande e verde, outras 3 encarnadas máis pequenas e unha máis clariña, teremos unha A ben fermosa e chea de plumas. E xa temos un papagaio nunha pola. Moncho. Mudo o nome. Imos debuxar un cocho. E ímolo facer coas mesmas letras que forman o seu nome. Empezamos polo C. Mira que lle botas imaginación. Eu non vexo ningún cocho. Pouco a pouco, Roy, xa o verás. Imos coa letra O. Non o vexo e non o vexo. Ten paciencia, que aínda quedan moitas letras. Agora vai o outro C. Este cocho está ben escondido, Non te apures, Roy, que xa aparecerá. Agora tócalle a letra H. Este é ben difícil porque eu non o dou visto. Paréceme que a ti hai que amosarcho todo. Imos rematar coa outra letra O. Eu aínda non vexo o cocho por ningures. Imos che botar unha man logo. Agora vexo un cocho verde. Entón ímolo acabar dándolle cor.